português e o adepto madrilenho, neste caso falamos de entre Portugal e Galiza. Porquê, Carlos, tão instigante falarmos das relações, de recuperar Portugal-Galiza, Galiza-Portugal, nos vossos livros? Hay una cita en el inicio del libro, Romeo, porque otro Carlos también tiene a ver con la misma historia. Una cita de Vidal Bolaño en que una personaje se queixa para otra, un expreso del ejército guerrillero, que tenía comentado acordar reubir a Quinta do Vil, me acuso de gostar de portuguesadas. No sé qué llevedes a Portugal, ese país que tíralo de cociñar bacallao y falsificar ropa de marca y no son nada. Y pues que esa es la revolución que estragaron, hay que foderse, estragar es una revolución. En la realidad de esta teima, este gustarnos de portuguesadas, una minoría, yo vengo de explicarlos de Lisboa, porque este libro también es para domesticar lisboetanos, estos umbiguistas. No es que nos preocupen los que iramos traer o colo, que somos extranjerados, que queremos. Es una autoestima, una autoprocura de identidad. Quien vaya a Portugal y se entusiasma tanto es porque quiere reforzar a su galeguidad, eso hizo. Y ven de retorno. Más ligando, y para acabar como a invocación poética inicial del tiempo. Do tempo que estamos, tal vez que se faga ahora esta recolla, que é un breviario sumatorio, algo caprichoso, porque algún se me queixou que se fala pouco de lingua, mas sempre falamos de lingua. En Lisboa, ao final, non falamos nada de lingua, nos acabamos só falando de norma e de lingua e de... Bom, tal vez porque se completou un tempo, tal vez porque iso xa ten pouco peso. Tal vez, como no tempo dos cancioneiros, cando xa tiña acabado a vida dos trovadores e daquela realidade toda, se leva o papel os cancioneiros para recollelo. Pasou realmente un século, exactamente un século, non é unha metáfora. Estamos en 2016, o centenario das Irmandades da Fala, en que aquela lusofilia, o filo portuguesismo, alcanzou un paroxismo y un reconocimiento por parte de Portugal, que es algo de que muchos galegos y galegas se queixan, que no son puto caso, no. Ellos tienen otros problemas que pensar y tampoco, también no entienden muy bien este asunto. Eso tenemos que resolverlo, no. Es básicamente un problema político. Más, sino, supongo que el golpe de Estado y las guerras civiles y las dictaduras que vieron estragaron todo. Hay un século tal vez se prometía un futuro máis esperanzado nese reconhecimento con Portugal que a xerazón do saudosismo e Teixeira pois reconheceu e viu iso con os ollos e deu unha resposta positiva. Vai un século disso, o capitalismo de que tanto Carlos Taigo tamén disimula saber con outros libros, máis sabe, parece que nos lanza para unha globalización en que estes matices xa se definieron completamente e xa non sei se vai ser a marca de galidade un elemento por que baterse próximamente, mas até agora ten sido e algúns de nós vamos morrer teimando de que ainda vale a pena. Como é que se reaproxima ou se é possível reaproximar as margens do Minho? Cuanto penso iso, vote respondendo, ligando con as palabras de Carlos Taigo. A propósito dos estereótipos, que o meu libro tamén se dedica a recolla do proceso histórico prácticamente de toda a vida, de todos os 20 séculos, mas tamén do máis recente. E a propósito do xogo de bola, hai algo que lle canta a bancada coruñesa a bancada do Celta cando van en visita a Riazor, que recolleu Reixa nun disco, unha canción que se chamaba Indegueto, que é un experimento ruidístico. No libro aparecen recollidos as capas de dous discos, forma parte desta recolla de cromos que recolle os estereótipos tanto de Siniestro Total como dos Resentidos. Menos mal que nos queda Portugal e Vigo Capital Lisboa. Bom, pois os de por cantaban os do Celta dun
unha puta e un portugués naceu o primeiro vigués, que é a única letra que ten a canción esta do Indegueto do Reixa. Curioso, porque eu sei por colegas que traballan en escolas e liceos de Raya ou de Tui, ou cuanto máis próximo a Portugal, o empeñamento en non confundirse con portugueses modernamente, a base do español, é máis evidente, polo menos a teima. Só lembro un detalle que non está no libro, que cando Corte Inglés treinou, cando se deron conta de que había tanto visitante público, porque temos estas cousas extrañas, nos vamos comprar toallas a Valença, e os portugueses son. Eu desconhecia que os galegos iam comprar toalhas. Bom, à Galiza, à Valença. Deu um lugar ao desconhecia. Odiado orgulho reintegrata, parido aí pelos intelectuais mais refrescantes, os San Martín, etc., na Galiza, ou ir comprar toallas. Alguns viram por primeira vez o seu a língua escrita con a grafía lusa, nesta experiencia familiar de ir comprar toallas a Valença nun domingo no fin de semana. Bom, pois os portugueses iban al Corte Inglés con furia. Entón os cuadros de cima de non se conta de que se tiñan meninas daquelas que falaban galego no lugar de castellano, a cosa funcionaba ou vendía máis e mellor para ese público. Por tanto, os camiños do Señor son inescrutáveis, a propósito da lingua. Como aproximar, esa era a pregunta, estamos niso desde sempre, inclusive despois da restauración que acaba de ser o feriado en Portugal, da independencia de, despois da Coroa Dual, a nova independencia de Portugal, a animadversión ou o enfrentamento dos galegos con os portugueses digo mañá que nunca houve fronteira realmente, a raya, por lo menos a raya seca, e a raya mollada pues tamén era fácil de transferir. Non houve unha militancia anti-lusa, o sea, cando foi no momento máis álcido. Os fondos FEDER os fondos FEDER e os planos Interreg deran aos gobernos autonómicos a posibilidade de quebrar dunha maneira máis entusiasmante esa fronteira. Construíranse algunhas pontes físicas que realmente son necesarias, ou eran necesarias. No asunto cultural nada que ver con o que aconteceu en Extremadura, mas todos sabemos, todos e todas sabemos, que hai determinados detalles que dependen de Madrid. Por que non se ve o sinal da televisión portuguesa aquí? Por moito que os canais de televisión portuguesas podan ser tan merdas como os que temos no Estado español, mas iso mudaría moito os hábitos auditivos e fonéticos para perceber que, por moito que fechen a lingua estándar de Lisboa no vocalismo átono, aínda se percebe que sistémicamente é a mesma lingua. Supoño que cando xa non fique quase nada, e o galego está nunha fase bastante patética, por un lado o galego está peor que nunca, e por outro lado o reintegracionismo está mellor que nunca. Prácticamente todo o galeguismo que vai ficar vai ser reintegracionista, mas iso non é unha boa noticia, porque vai haber pouca base social para dar apoio a esa quebra. Se a maioria da cidade galega quer ser española, pois ni necesita Portugal, ni ve piada especial, ni entusiasmo en quebrar esas pontes. Se ainda ve alguna posibilidade de mellorar na súa vida, eu creo que sí, o portugués que dicen, se o español nos tira a perna de cima, pois podemos dicer que é bon saber linguas, cuantas máis culturas mellor, nada contra o inglés, nada contra o castellano, mas con ese galego que teóricamente non serve para nada, se de repente a sociedade galega descobre que é un ben, que a quinta, a sexta, vamos a ver, xa falan que a cuarta, non sei, lingua do planeta, e que existen millóns de falantes e montes de produtos culturais que tamén poderían dar saída aos nosos produtos culturais,
pode haber máis entusiasmo que isto acabe. E se Madrid nos deixa, quer dizer, se a política de Estado é máis plural e é máis aberta, pois existe algunha hipótese. Mas nós facemos o que podemos con estes libros e con outras moitas cousas. Obrigado. Grazas.